A partir das 10 da mañá do sábado comezarán nas pistas do Complexo Deportivo da Fieiteira as primeiras carreiras do Trofeo Santa Uxía de Atletismo. Nesta segunda edición participarán medio cento de deportistas dende a categoría sub-10 ata máster e como novidade o programa inclúe unha proba de lanzamento. Vamos a ter 7 carreiras de fondo, medio fondo e velocidade. Compiten nenos desde sub-10 ata adultos, máster. E despois tamén este ano vamos a facer lanzamento de peso desde a categoría sub-16 a máster. Animar a todos os clubes da zona que participen. Por agora temos sobre 50 participantes, algo máis, aínda se poden anotar, esperemos que se anoten bastantes. Empezar esta temporada na pista ao aire libre, pois con bo pé, e mellorando marcas de cara aos campeonatos galegos que veñen en breve agora a partir de maio, junio. Dende o Concello de Ribeira agradeceron a implicación do Club de Boxeo El Canario, que dende a súa sección de atletismo promove este campeonato para consolidalo xa no calendario deportivo do municipio. Eu quero agradecer ao Club de Boxeo El Canario por organizar este trofeo, xa consolidalo na súa segunda edición e o compromiso que teñen co deporte de Ribeira de axudar os rapaces na práctica deportiva. Tamén, quero dicir que dende o Concello vamos intentar mellorar tamén as instalacións para que a práctica se desenvolva de maneira segura